Ante todo, os nenos teñen que guardar moito silencio, porque senón non nos imos entender. E despois, pois, os maiores que lle poñan un pouquiño de respeto. Esperamos que nos salga máis ou menos ben, que lles guste. De seguida comenzamos. Gracias. A todos. A Asociación Cultural O Peneo da Forca quere estar con todos ustedes esta noite. Como sempre, pensamos e traballamos para que todos vos pasen un rato agradable da nosa compañía. Bueno, isto ten que dar comenzo xa, entonces voulle pedir a miña compañeira Ana que me axude a facer a presentación desta noite de teatro. Boas noites a todos. En Francelos, con personaxes de Prado, un verdadeiro equipo técnico de Prado, non é un traballo dunhas horas, son horas serias de traballo e molestias para esta xente que saca do seu corpo o esforzo para facer isto e máis. O Peneo da Forca fai o que boamente pode para que todos e así queremos que sexa. Disculpen os fallos que teñamos e animemos a esta xente que vai actuar. Moi ben, Ana, moitas gracias. De seguida, alguén nos vai contar de que trata esta obra e como podemos entendela. Para ello contamos ca axuda das compañeiras Cristina e Teresa. Póñense cómodos nas súas butacas, reláxense e atendan. A dirección do montaxe desta obra pídelles a todos que poñan en marcha o sentido da imaginación. Gustaríalles voltar 1000 anos atrás no tempo? Aunque só fora para ver como se vivía naquel pobo de redor do priorato, sí ou non? A ver. Gustaríalles solo por un momento coñecer como se pasaban os percances da vida naquelas condicións? Gustaríalles ver como se arranxaban os problemas daquelas e como os albergos loitaban e sufrían para que a vida continuase e chegara hasta nós? Ben, pois un anaquiño moi pequeniño de todo iso, pero naquel tempo é o que o grupo teatral O Peneo da Forca lles vai a representar. Damosles ánimos para que fagan ben. Moi ben. Eu penso que con todos estes ánimos poden facelo de maravilla. Entonces a compañera Teresa vai a seguir contando de que trata esta obra. Boas noites. Nas obras de outros anos, representadas por este grupo, líamos un pouco por enriba a biografía do autor e explicábamos a grandes pasos o desenrolo da súa vida literaria. Este ano, a dirección da obra só quere comentar o desenrolo do acto para que coa súa imaginación, como dixo Cristina, poden disfrutar daquela época. Pois ben, isto sucede alá por a Baixa Idade Media, na Casa Grande do Priorato, e refírese concretamente dereito de pernada que entonces existía. A intención do autor da obra é expoñer un anaquiño de historia, un anaquiño de lenda e un pouquiño de fantasía pondo en escena. Este ano imos intentar facer algo un pouco serio comparada coas comedias liseiramente humorísticas das outras obras, co dereito de pernada, coa subvención dos veciños, coa presión das rendas abusatorias e co abuso do poder da Inquisición. Gripino, mozo do pobo do Belén e disposto a facer parella coa moza Floreta, rebélase en contra das costumes e das leis existentes no priorato. Por iso, é condeado o Peneo da Forca. Pesan vostedes como se desenrola o caso. Poñan imaginación, animen os actores e pasen o ben.
Bueno, me vengo a tener que ir a la batalla. Yo podría tener que ir a la o sacrificio é a oración e é que complaz o espírito. Ter ben o espírito tamén ter ben o corpo. No, o corpo teño ben, eso sei non é. Mañá falo eu co padre inquisidor e ir enche arranxo para todo. Eche un home moi listo, dos que se atopan pouco e ten cerreo de combate. A min tamén o parece. Mira, eu non por días que ele está aquí, parece que sabe todo como se aquí sempre vivira. E aquí danse moi bons consellos. Tu eres outro desde que ele está na casa. Ai, eu non trouxe, pois eu preciso dun representante da igrexa para que encamine os meus pasos. Claro. É logo, non quedou de vir o xacear. Quedou, mas debes estar facendo reza. Esta xente rezaxe moito, por eso que está tan iluminada. Iluminadísimo, meu home. É que cando falas, parece que soa unha música celestial. E ten un xeito e unhas cousas que mesmo parece o santo do ceo. Pois, hoxe, ao acabar de cear, vai-me dar unha recomendación para alcanzar o ceo. E dixo que non era tan difícil. Os bispos e o Papa tamén o fan iso de vez en cuando. Esa tropa xente de boa fe como a min, tamén yo recomendo. Claro, que a todos non pode ser, senón quen vai soster o clerigado? Os demais deben ganalo dando as esmolas e pagando a renda. Vamos, não precisa que deixar, vamos de morte. Boas noites, Isabel. Boas noites, depois. Boa noite, com licença. E aquí nesta silla, póngase cómodo. Hoxe estábamos esperando a súa chegada. Pasear. Moitas gracias, Isabel. Sempre é un honor compartir a vosa mesa. O honor é do priorato, señor. Ter acollido un home de semellante talla, talento, inxenio nas cousas santas. Nos poucos días que leva aquí entre nós, eu sinto-me outro. Ata non me chegan tantos recados á casa dos descontentos dos pagadores da renta, nin outras zarandadas da xente que non ten fe e cizaña nos outros. O priorato precisa nos tempos en que corremos má altura e moita penitencia. Os vecinos non pensan no paraíso e en vez de pregar para salvarse, deixan as lavouras e xúntanse para falar mal de mí, señor, de mí e desta casa. Bueno,
Non te preocupes, habemos arranxar todo. Tú sabes que despois de recibir a túa solicitud de xuda, a casa de Xeora da Hora, no meu momento vai te deitar os peligros convictos. Que ingenio ten. Que ben fala. Ai, que sorte tivemos. Pois ata Isabela precisa de tranquilidade. Pois non a cousa. É iso que fai ayunos e penitencia. E é noite. Tranquilo. Agora que veña. Logo, mentras comemos, imos falando e acordades isto para que todo se haga. Xa vexo, muller. Xa vexo que ten moitas ansias de penitencia. Xa é o que eu dicía, Isabela. Ainda queres que faga máis. Ayuno sin parar. Penitencia toda a noite no cuarto. Mentres tú correras direito do pie, eu te respirando e negando tamén. Mas o meu sosego non vai chegar. Ben, que veña a hacer? Hija, hija, sírvase. Que nos aproveite. Pois, teño entendido probablemente que a túa teima na vida é ser ben educado, pero creo que vai por longo camiño. Como che dixen outro día, e con moitos atretos, vamos enseñar un camiño moito máis curto, como do bispo ou como do mismo Papa. Prego, señor. Farei o que faxa falta. Pois que eso me promete. Pois que eso me promete. Enseñarei o que quero. Si faz o que eu che digo, todo, aunque teñas pecado grandes como penedo, desfaránselle como fumo no aire. Eso sí, a penitencia e a abstinencia que chegou ao pote teñen que durar 40 días seguidos. E así que non pode fallar un solo día siquiera. Si non, alabaito e terías que comenzar de novo. O que sexa, señor. Farei o que faga mal. Bueno, pois escoita ben, vale, pronto. Estas son as instruccións. Todos os días, ao acabar os días, irás a Solaire, onde terás unha mesa posta no medio ambiente. E li cos pés no chan, e cos brazos abertos, intendes tenelo. Eso sí, que me tape os riles cunha manta para que non se lle fríe. Nesta posición, rezarás as oracións que eu te enseñarei. E se te esquece, por calquer motivo, voltas a comenzar de novo. E se te volven a esquecer, entón rezarme 300 Padres Nuestros. Si termina antes de romper o día, volves a comenzar de novo. E atinde ben o que che digo. Tú, aunque oigas o que oigas, tú non te movas. Porque te digas que es comenzar de novo.
Amanhã fim. Oirás-me 3 misas na capela do Bom Jesus. Querido cofrade Ponte, cando leves uns días nestas cuestións, e xa verás como te sintes. Pois non é tanto, señor. Eso faise ben. Pois comenzarei esta mesma noite. Eso sí. E que a Isabela convén que se afaste todo este tempo da cova matrimonial. Pois como está preto da solaire, dá pé a que os seus pensamentos se enreden cos padres nuestros. Vamos, eso non é problema, ningún. Hai alcobas na casa bastante. A casa dela para a súa actividade. Ainda queres que faga máis. Ayuno sin parar, é evidente. No cuarto toda a noite, mientras tú pegas no leito do fiesta, eu mirando tamén e pregando tamén. Bueno, vou traer un lingurcín. O paso, vai me agradar. É do que teño eu xa para ocasións importantes. Bueno, vou buscar, ven ahora mismo. Xa ven así. Isabel, o teu home xa é un venturado do ceo. Ti preparou o aposento, pois a que lle das instruccións para que o priorato se fagan respetar as leis e volto ao seu camiño normal, estarei contigo para axudarte a fazer penitencia. Ojalá, ai, ben pronto, monte Pedro. A ver se esta noite podo ver o paraíso. Tu vai tranquila, Isabela, que levas a miña bendición. E aquí está. Esto levanta o espírito. Ojalá que te levante ben levante. Bueno. Ben, agora contame, como é o problema? Pois, o caso é que as gentes do lugar, ultimamente, señor Montes, andan medio de revolta. Outras doutrinas que algunos clérigos andan espalhando pola parroquia, e eu creo que non son do todo ben intencionados. Din que as rendas que son abusadoras. O priorato, en vez de ter rendeiros, que ten escravos, señor. E as vellas costumes que hai que acabar con elas. Pois as vellas costumes son leis, querido. E eso, para eso nós estamos aquí para facerlas cumprir. Quedei abrallado, o outro día, abrallado, cando 15 homens, 15 pais de familia que traían o traballo na limpia da presa, alá, debaixo do concurso, todo, pero todo, señor, plantaron de cara ao verme chegar. Eu iba a ver como iban os traballos. Diego, Un direito de pernada que desde os nosos anterros eu creo que se ven a facer con todos os direitos
Deus lle perdone. E todo ben, porque a filla do Blanco quere casar con Agripino, fillo de Lisandro, que para min que nunca virou ben esta casa. Pois a lei hai que cumprir. Está ben. Mañán mándanme chamar ao Lisandro, que veña falar comigo. E que veña tamén ese tal Blas e o Agripino, que creo que lle vou dar unhas recomendacións que lle fan falta para que coube. Para mí, Lisardo é un labrego moi sumiso nesta casa. Pero últimamente non o vexo nada doce. É o seu fillo Agripino, un ribultoso que non me gusta nada. E a rapariga, que diz? Está ben, agacha a cabeza. É moi boa rapaz, moi ben mandado. O seu pai Blas tamén precisa de que veja, porque hai que recordar algunhas cousas que últimamente anda moi esquecido. Ben, pois, quedamos. Mañán que se presente, que eu xa me encargarei de leñarle e creo que entrarán en razóns por baixo moito mellor preto. Bueno, ponse ben, botemos un grolo. Botemos outro grolo. E va, porque eu teño que facer ainda a penitencia. Bueno, pois sabe, ánimo e hasta mañán. Hasta mañá, non se perde. Me cago no caralho. Eu sou home e non lle teño medo a ninguén. Será posible que estes falsiqueiras non sepan máis a comer e a beber a conta de todos? Coa miña floreta non se deita, nin na noite de boda nin nunca. Antes terán que pasar por riba de mí. Se os nosos vellos tiveron sempre medo e sempre estiveron coa cabeza gacha e nunca lle plantaron cara por medo da fame, e aquí estou eu. Comigo non vai ningún dereito de ter nada, nin ningún dos abusos que están a facer sobre os veciños. Se ninguén me axuda, chegarei ao sol. Ese animal que se deite que a súa muller, que sempre sabe feito o que Dios manda, que de seguro que ainda se lle a aproveitar o inquisidor mentre sin mira para as estrelas do céu. Que cabreado estás, non hai que ser así. Cálame de unha vez. Non me metas as túas barbadas, que se me guiou por vos, teño que deixarme arrastrar por os trisureiros. Pero non ves que sempre foi ese. Mira, é injusto. Porque se houbera alguén que lle plantara a cara en algún momento, xa non habería problema. Que tu liño eres, home. Cala. Vos, que te poden aí. Vos os novos non tendes sentidín. Se os nosos vellos fixeran así, mal que non sería. Hai que ser humildes e saber servir para que se den traballo para poder comer. Que non te quero ir. Cálame dunha vez que eu xa apañarei para comer. Armaos, digo máis non son niños, non lle digo a eles nin a outros. E por tanto, tampouco permitirá que eu lles entregue a eles e que por enriba do mío. Mira, eu son cheo e non pasarei por o que ia facer este larpeiro. Pobre, mas que está rifando ou falando? Eu pensei que quer falar depois. Pois é para que escoiten algúns. Oi, E só que saen por recado ese miserable, explotadores. eu son chimudo e non tirei nada, Pois vai, Hasta logo, que de ti xa sabemos o que sai, Hasta logo. Adiós. Claro. Eu vou-me, que eu xa farei o que teña que facer. Bueno, está logo.
A ver, ¿qué tal? ¿Cómo están pasando? Bueno, nos esperamos que lles este gustando, polo menos, non? Ata aquí chegou a primeira parte, ahora imos dar paso á segunda. Bueno, seguidillo, tras uns minutos de descanso, dará parte a segunda parte, dará comezo a segunda parte na que vamos a aclarar isto do dereito de pernada. Bueno, que se lleva. Vamos a ir a pedirlles un pouquinho de silencio, posto que fai un ratiño porque se mueven, os nenos estuveron moi calados e a xente maior estupenda. O sea que pedimosles por favor que sigan cun pouquinho de silencio para terminar a segunda parte da obra que dá comenzo xa. Aclararemosles o dereito de pernada. Pero que maneira é esa, meu pai? Sabe por nombre que ten, hoy non aprendeu. Ocio! Pois que saia tamén, que non lle teño medo. Pero que verás? Ai, pero un poquito. Se non están dispostos, que se dispoñen, que temos apuro, Aprendíxenlle moi malos modales ao fillo Lizardo. Tú non ves que estás falando diante dun home de talento e santidade? Que santidade, non é santidade. Que santidade é abusar do veciño. Para un pouco o carro, rapaz. Estás a berrar moito. As cousas non son como pensas tú e outros como a ti, que andan a sementar cizalla en contra de quen bordaba a antena. Anda, carallo, a mantenta. A mantenta andamos a nós, que noso sudor traballando. Que cara. E logo eu non vos pago con atos. Pagar. A todos nos paga, pero a todos nos paga a miseria. Bueno, e aquí, como non nos poñemos de acuerdo, vou falar eu e chego. Nos documentos está, sodes os labregos do priorato. Son ou non son os labregos do priorato? Sodes, ou non sodes. Pois, por lo tanto, sodes propiedade desta casa. E esta casa, chega aquí, esta casa dá a borda pondo para poder servir. Tratai de administrar vos ben. Sempre vos chegou e tamén vos ten que chegar agora. O que pasa é que tender moito vicio. Se vos suxetarades ás leis e ás costumes de sempre, non teríades nada que decir. E para que non esquezades como eran as leis e as costumes antes de vir nos a regir o priorato, vou vos ler estes documentos que son ben ben. Aquí digo. Atento, que vos vai ler este. O ano de 1200, e por orden da coroa, queda asignado ao priorato coas súas terras de cultivo e monte o dereito de cobrar as rendas aos veciños do pobo de Belén, os dereitos que o rexidor lles asigne, dependendo da laboura que cada un fai. Entendido? A doazón das doncelas, escoitad. A doazón das doncelas quedou rexeitada. E di, quedando os veciños de acordo en que se executara soio o direito de pernada a mesma noite do casamento. E sigue. Vamos recordar
como era todo antes de non se rexir o priorato. Que tamén está escrito nos documentos, onde di que as rendas pagábase cos millores e cos primeiros frutos que se recolectaban. Non como agora, que os traedes ao último e aos peores. Digo que a sequía que os arrajou. O porco traía o máis gordo da corte. E agora que traedes? O que vos dá a gana. Por gado, traíase o máis gordo e o que mellor cantaba. E agora, algún ven con a veliña debaixo do brazo, dicindo que a niñada que lle saliu todas pitas. Yale, que sempre se traía o carro por riba dos estadullos. E agora que dicides? Carvacas que non poden co carro. E agora escoitade, ben, o que vos vai dicir. E cando había moza na casa? Cando había moza na casa, estaban esperando preocupados que pasara o carro con rodas de cortiza para traerla a servir aquí ou mandala pa coroa, será fea. E, para que non vos esquezan, sabemos ben, estou ben informado, que daquela, o que non pagaba a renda, na picota tiña as súas ataduras coa res contra unha pedra fría. Sabemos ben que o señor do priorato, rico e poderoso, tuvo grandes problemas. E eso que tiña as dúas torres e o palomar, pero non quixo entregar as súas dúas filas como doncela. Sabemos ben que as enreiras que se armaban no troco foron castigadas e prohibidas. E iso con nós non pasa. Quedamos co direito de pernada. Por vosos antergos, deixaron en agradecemento. E así está aquí nos documentos. Hasta ahora. Un momento. Eu penso que xa está ben. O que tendes que facer é pagar como vos rendeiro. E aquí non pasou nada. Inclusive, o día do casamento, podemos arranxar algo do que nos fazer. Oíste ben? Diga a túa filla, que que vai estar ben, home? Isto é un abuso. Como que? Ten razón. E antes era mal, resulta que agora ainda é peor. A miña filla ten aquí o pai para defender. E se vos tendes a lei a vosa mão, e fixestes a vosso favor, eu procurarei algo para ter na miña mão e defender o honor da miña filla. E vou deixar, deixando claro que a miña filla non vai pasar este noite de vos. Gigante, pasar por riba de mí. Deu, vai. É igual, penso eu. Aí queda. Vai, tamén. A justicia vai se facer. Estuvimos a arreglar nós. Por o calor nos concierne. Profesor Mayores, peito de vaca. Eu não sou ¡Ladrones! ¡Explotadores! ¡Vine para que no nos tengan medo! ¡Es pichudo como este gallón hasta que quedes como sabe! ¡Y no sabe que leo que sí! ¡Dame un zapato! ¡Dame los millores palcos da corte! ¡Por millores años no rebaño! ¡Al millores pítanos do villeiro! ¡Y a nos que! A nos pagamos unha taza de caldo malo! Encima coméndese millores comilonas que nós procuramos a vos! Traballamos como a locos e como a tontos por unha miseria. Encima queren levar as mulleres. Por 20 por elas. E aquí estou eu. Comigo non vai nin o dereito de penada ni nada dese estilo, Chemito. Ai, o que pasou? Ai, meu
E chegou o morciño a casa. Sei que viña enganchadiño no cabalo, traía a cabeza del feitinho. Se saberán o que pasou. Isto tiña que pasar. Se non anduveran en contra das cousas. Eu xa te dicía. Alá que isto vai traer problemas, pero eles non me fixeron caso. Pero como foi? Contamo. Mira, o Blas saliu de mañanciña para ir ver os autores castadas. E se vamos a falar con un carrasco. Dicen co inquisidor que lle mandou facer unha trampa para quitarlo de en medio, sabes? E sabes por qué? Por contar que houveron rifa no priorato. Foi a filla que vai casar. Se desgraciada. Ai, meu Deus, que desgracia tan grande. Ai, Dios mío, mi vergonha. ¡Ladrón! ¡Viste para acá, matadores! ¡Que hemos tenido medo! ¡Dale a cara! ¡Viste para acá! Date por preso, revoltoso, non dame los prioratos. ¡Cortadme! Porca! Siete bastón! Porque a religión de todos, nosa vosa, non permite unha conquista grave ou unhas leis postas por homes que se sacrificaron por o povo e poñen o que teñen para que vos poidades comer e dar de comer a vosa familia. Pero a condición de algún non nos deixa onde lle deixa ver o ben que nós lle facemos. E negro a pagar o que justamente lle queremos cobrar para nós. Quero que non lle esquezan que nos documentos está escrito que por cada saída de fume que sale por o tellado do fogar dun labrador do priorato pagas ao rexidor o ano 10 libras de pan, 5 horas de viño, 2 fanegas de grau, 1 cero de leña, cada 2 niños un carneiro, entre 4 un becerro que pase nos 4 meses. Aparte, tendrán que prestar os seus servicios como xornaleiros ao priorato, cando se lles precise. E a súa obriga neste caso será estar na estaxe ao romper o día e sair dela cando se faga de noite. Ahora, iso sí, pagaráselle o que o rexidor Cofrade Poncio considere xusto. Como doación de boa vontade, o Cabildo repartirá un día a semana un bote de caldo do Porta Grande do Priorato. Ese día o rexidor Cofrade Poncio conversará
con todos os vecinos, podándolle poñer estes problemas a resolución. Tamén se concretará ca familia da doncela que lle toque facer os preparativos de casamento para executar o direito de pernada, que os veciños acollerán con agrado. Polo tanto, e que diante de todo, vamos facer xuicio deste rebelde. Será xulgado diante do rexidor, do cabildo e dos aldeanos. Visto as probas, o caso do veciño chamado Gripino está máis que claro. É rebelde a costumbre. E calumnia gravemente ao rexidor e ao priorato. Pedimoslle ao veciño máis vello que aquí se tope, que diga en voz ben alta o xuicio e proclame a sentencia. A que en conclusión se chegue como foi sempre e como sempre será costumbre. E agora comeza o xuicio. Eu, Félix, monxe saído dos cuadrilleiros e cápita da Irmandade, nomeado por orden da Coroa Real, contador das rendas e obrigas que os veciños están suxeitos a pagar ao priorato rexido por o cofrade Poncio e por a súa dona Isabela. Digo e fago cumplir. Todo veciño que se repoña, que calumnie e que obre con malos xeitos en contra de recaudatoria, da renda e de todas as costumes de que sempre se veñen empregando para o sosteñemento do priorato, primeiro chamaráselle razón, e se non se humilla como neste caso, faráselle un xuicio diante do pueblo, como dono e rexidor das terras, e que o cofrade Poncio ten dereito real, concedido por a Xunta de Arcebispos e Bispos de Santiago, todos suxetos á Coroa Real. Querido cofrade Poncio, levantemos os brazos e demos gracias a Dios por decidir esta condena tan xusta. Que o veciño máis vello a diga en voz en alta para que todo o pueblo se entere. Eso farei, señor. Home iluminado por a luz e pola bondade da xustiza. A ver, o home máis vello do povo que se acerca aquí. Bueno. Yo bueno, padre. Toma, por ser el home máis vello do povo de Belén, e que isto non volva a pasar a ninguén, e que vos sirva de experiencia. Tome, tío Jacob, lea a sentencia. Gripino, a según a sentencia, serás condenado ao período da forca hoxe mesmo pola noitiña. Rasteiro, e vai o preso. Podemos comer un saco aí largo de grande. O fillo desgraciado. Se quere matar ao fillo desgraciado. Se vai por calificar. É próximo. Aqui. O período da forca. Se nos comer o sudor ainda levan ao fillo a forca. Isto vinha aqui, ó. Vale. Desgraciado. No puede ver que hacemos esto, por Dios. No puede ver que hacemos esto.
Nadie dé un paso adiante. Vale, mira. En nome da orde religiosa da que eu son o irmão prior, calen todos. E silencio. Monche Félix, acérquese de contar. Irmão prior, aos seus pés, eu non contaba con vos. Claro que non contamos, pero quero ahora mismo que me contes o que está pasando aquí. Irmão, aquí é máis sitio para falar, pois, está a plebe toda. Ladrón, explotador, desgraciado animal que acabas con nós. Calade todos. Este falará aquí o que teña que dicir. Ben, irmão, eu vime na obriga de fazer justicia, pois protestaban por as rendas que pagaban o priorato. Ladrón, que nos roubas todo. Queren nos os millores raros do noso galiñeiro, desgraciado. Queren nos quitar a comida da boca, nos quedan empincherados. Que baixen os nosos piñeros fartos. Vaciaxos nos arca dos gran maricón. Ainda queren matar mocinho. Queren todo canto temos. O frade Poncio non pode facer frente a tanta protesta. Ben, xa oio as vosas queixas. A ver, cofrade Poncio, tú que é o que tens que dicir?